O que fai aí é explicar como vai facer, vale? Xa viches, non ten nada. E logo xa hai rogos e preguntas. Vamos a ver. Sofía. Sí? Sí, tes a palabra. Vale. Poder un segundo. Ben, estamos en rogos e preguntas, non? É que non escoitei antes. Poder ao baño. Sí, eu espero, vai. Vale, perfecto, comezo entón. Ben, ao respecto do alumeado de Nadal, no anterior pleno fixen unha batería de preguntas, pois as que non se me respostaron, non me sorprende porque sigo, espero. Sigue. Por mí non hai problema, non sei se vosotros... No, por mí non hai ningún problema. En teoría non se pode, pero a estas horas... No, pero Diego es... Tú eres teniente alcalde, ¿no? No. Vale. Pues entonces... No, pero está Manolo presente. Manolo, Dacal, ¿actúas en estos momentos? ¿Me oyes? Sí, perfectamente. ¿Actúas ahora en estos momentos mientras está Paco dirigiendo la sesión? Sí, perfectamente. Ben, decía que ao respecto do alumeado de Nadal no anterior pleno fixe unha batería de preguntas as que non se me respostaron, non? Hoxe, despois de ler o expediente, teño algunha pregunta máis. Señor Fernández, vostede dixo que a empresa adxudicataria do contrato do alumeado de Nadal presentara 3 contratos de instalacións lumínicas realizadas en cidades ou vilas semellantes ás do Carballiño. Bueno, agradecería que me enfocara ao equipo de goberno, gracias. Bueno, gustaríame que me respostara neste momento, porque eu non topo no expediente esos 3 contratos e esa xustificación. Entón, bueno, se vostede é tan amable me resposta agora mesmo, pois axilizaría o meu estudo. Continúe. Ben, o sea, non Xa lle vou contestar por escrito. está disposto a... Tamén estou agardando pois polo informe do responsable do contrato que todavía non me facilitaron. Deberían ser vostedes un pouco máis transparentes. Eu penso que a pregunta que lle fago agora, señor Fernández, podería respostar moi tranquilamente, porque para sacar unha nota de prensa a la velocidade del sonido e para irme chamar mentirosa a cadena COPE, pois tuvo a lengua lixeiriña. Ahora, para respostar diante das veciñas e dos veciños cara a cara, telematicamente, non é capaz de respostar. Bien, voulle repetir as preguntas que lle fixen no pleno anterior. Evidentemente, teño que agardar o próximo pleno para recibir explicacións, se teñen a ben, máis detalladas pola súa parte, máis que nada porque non las piden pois os veciños, as veciñas e os comerciantes. Estaba colocado o alumeado de Nadal en todas as rúas contratadas en tempo e forma. Quen foi o responsable de supervisar este contrato? Estaba supervisando e facendo cumprir os traballos e as actuacións que se estaban realizando a empresa adxudicataria. Cumpriuse co prazo de execución do contrato. Comenzaron os traballos o día 2 de novembro. Realizáronse as probas de alumeado o día 30 pola noite ou o 1 de decembro pola mañá. Cumpriuse con manter o alumeado encendido dende o 1 de decembro ao 6 de xaneiro. Bueno, dada esta serie de incumprimentos, bueno, seguiremos pedindo información, agradecemos que nos la faciliten e bueno, seguiremos preguntando. Ben, dixeron vostedes tamén nun pleno e afirmaron taxativamente que as bases das axudas ás familias da primeira fase dos 120.000 euros estaban feitas e publicadas. Eu levo preguntado isto 40.000 veces e non sei por que non me respostan, porque será tan fácil como decir día tal, no boletín tal e xa está. Eu non sei, espero que non estén mentindo. Ben,
señores do equipo de goberno, dende o BNG levamos xa moito tempo, coñecido por todos, pois defendendo que tanto os parques infantís, respetando todos os protocolos, todas as normas, os espacios de ocio, teñen que ser cada vez maiores, teñen que estar abertos, pois puntualmente con determinados zonas ou que sexa inhabilitadas, pero a maioría, cantos máis espazos abertos para os nosos nenos e nenas haxa, pois moito mellor na situación que estamos vivindo. Digo isto porque o escoitei na radio, escoiteimos a vostedes na radio dicindo que tiñan os parques pechados porque fixeron unha enquisa. Non vou a entrar a valorar a enquisa porque son vostedes autosuficientes para facer o que consideren oportunos. O que si non me gusta é que engañen a veciñanza do Carballiño. Miren, vostedes fixeron unha enquisa na que participaron 2 centros. Un foi o Vila do Arenteiro e o outro o Sagrado Corazón, única e exclusivamente. E agora voulle dar o resultado das votacións, que foi o seguinte. No Colexio Vila do Arenteiro participaron 38 familias. Non sei se do Vila ou de calquera, porque as enquisas, xa digo, non vou entrar a valoralas. 38 familias. O resultado foron 23 nós e 15 sís. No Colexio Sagrado Corazón participaron 121 familias. O resultado foi 80 sías, 41 non. O total é 95 familias están a favor de que se abran os parques e 64 non. Bueno, vostedes sabrán o que transmiten. Si vostedes dixeron que facían a enquisa para abrir ou pechar, pois, entonces, abran ou pechen. A enquisa é que sí. E, polo menos, non engañen os veciños. Fagan vostedes o que consideren, pero cando nos den información, que sexa veraz. Ben, la pregunta del millón. Cando van empezar as obras da Confederación Hidrográfica? Mire, o teito do lavadoiro, xa as tellas a mitad xa van alá. A ponte de Toscaña, está caendo os cachos, está totalmente abandonada, está totalmente oxidada. Eu non sei se vostedes coñecen o significado da palabra mantemento, porque nin se mantén o paseo, nin se manteñen as instalacións, nin se mantén nada. Entón, por favor, digan que vai a ser todo isto po 2050 e así deixaremos de dar a tabarra e veremos como no Carballiño cae todos os cachos. Ben, outra pregunta tamén para premio. As conversas con Fomento. Eu estou aburrida de preguntarlle como están as conversas con Fomento, esa conexión directa que ten co señor Ábalos, e que sexa mentira todo o que me di. Porque, mire, o Bloque presentou unha emenda os orzamentos do Goberno do Estado para arranxar a seguridade da Nacional 541 e sabe vostede perfectamente cal foi o resultado, que non a tiveron en conta. É dicir, que nada de nada. O 2021 vamos seguir tendo esa nacional igual ou peor do que está, co mesmo perigo e nada de nada. Cando se van comezar as obras da Rúa Ourense, porque tamén la historia interminable. Ben, o conservatorio e o auditorio. Vostedes deixan que todo caiga aos cachos. Ventanas rotas, losetas con desprendimento da fachada, goteiras, falta de iluminación. Que están esperando? A que caia o auditorio para que non se lle faga nada, porque claro, é que hai que ter un mantemento nas instalacións, porque senón deterióranse de tal maneira que non funcionan como deberían. As palmeiras da Rúa Compostela, non sei o que van facer, teñen unha enfermidade e son perigosas cada vez que cae unha das ramas. Ben, sabemos algo da Casa da Xuventude, algo falaría co señor Feijóo, non sei se a vamos a ter algún día ou seguiremos agardando sempre por ela. Ben, agora hai dúas zonas moi perigosas das que tuve moitas queixas, que son na carretera da piscina municipal,
que asfaltaron, ben, ca subida do asfalto, fixeron o asfalto, o acceso á ponte medieval, bueno, hai un escalón que se te despistas te matas. Eu non sei patrimonio, ese escalón tan grande que hai para acceder á ponte queda, pois eso. E o importante é o perigo. Pero unha vez que sales da ponte medieval, o asfalto agora chegou á beira do camiño, non hai ningún tipo de protección na marxe, é dicir, que se alguén se despista, cae directamente ao río, e a altura é considerable. Non sei se teñen coñecemento, se están en elo, pero é unha zona moi, moi perigosa. O igual que na ponte que está enfrente da Pena dos Namorados, toda esa nova pendiente que fixeron, que si alguén, o sea, os nenos, mesmo os nenos baixando en bicicleta, o que a ponte na beira do río non hai protección absolutamente ninguna, pois acaban directamente no río. Eu penso que isto, cando se fan as obras, hai que telo en conta, porque hai o igual que as veciñas e veciños vamos polo camiño e vemos os perigos, entendo que vostedes os teñen que ver igual. Entonces, bueno, agradecería que tomaran medidas, pero que tomaran medidas, por favor, antes de que pasen as cousas. Porque, mire, farteime de pedir, e os veciños tamén yo pediron, fartámonos de pedir as barandillas po pabellón, porque eran perigosas. E puxéronas cando caeu un rapaz. Agardo que o que lles acabo de pedir sexa unha das súas prioridades, por favor. Ben, sabemos algo dos orzamentos? É urxente traelos a pleno e facilitárnoslos a oposición con tempo, por favor. Aí o deixo. Unha pregunta, vaise suspender a feira do sábado? Nada máis, moitas grazas. Vou tentar ser rápido, alcalde, pero hai moitas. Non seguimos sin recibir respostas e témolas que repetir. Eu gustaríame que nos fixáramos un favor mutuamente, fóramos prácticos, e o que non nos vai a respostar xa que mo diga. Tacho de aquí e xa miro por onde eu teño a información. O dos gimnasios xa lle fun dicindo, chámeos e aclárelle esas cuestións. Como está a cuestión de conseguir un local para as DIFICA? Eso é algo que sabemos que se está tratando, sabemos que está vostede no tema, gustaríanos saber en que punto está. Esta pregunta máis ben para o secretario. Secretario, cando remata o prazo para as alegacións ao regulamento? Máis menos, tampouco necesito días exactos. Non te podo decir exactamente fecha, así de memoria diría yo mediados febrero, finales, porque me parece que se publicó el 13 de enero, si non recordo mal, 12, 13, por aí. Pode vostede mandar mañá pasado, cando teña un momento, mándame un mensaxe para cada data exacta, para tela... A ver, non te puedo decir en estos momentos non te puedo decir exacta, pero si non recuerdo mal hice los cálculos 23, 24, 25 por aí. O 23F, moi apropiado, moi apropiado. De acordo, vale, quédame con esa idea, Nacho, gracias. Alcalde, a situación dos barredores, as condicións de traballo dos barredores modificáronse, non fan as mesmas horas que o resto de compañeros do Concello. Cando se modifican elementos sustanciais dos contratos, eso ten que ter un trámite, non se pode decidir un día así, outro día andando. Entonces, por favor, que se respete aos barredores, porque hai traballadores que entran e saen cando queren do Concello e teñen unha liberdade total, e a outros parece que se lles exixe bastante máis. Bueno, esta tamén é para o secretario, supoño que está nelo, pero as actas da Xunta de Goberno Local temos os 7 de todo o mandato, faltannos o resto. Alcalde, estudo económico para privatizar o lixo, estamos nun ano novo, non hai nada, non? Tacho esta pregunta. Bueno, entonces volverei a facer no vindeiro pleno. Volver a facer. Vale, non farei, claro. Vostede afirmou que tiña un estudo económico, o único que queríamos era velo. Teño 4 ou 5. Ten 4 ou 5, pois se me di que ten 4 ou 5, nós temos os pedidos por escrito fai meses, o único que teño que facer é facilitárnoslos. Non creo que eses estudos económicos conteñan datos persoais ou algo que non poidan ver os veciños do Carballiño, ou as empresas fanlle vostede estudos económicos que non poden coñecer os veciños do Carballiño. Entonces non sei cal é o problema, porque levamos repetindo isto dende setembro do 19, señor alcalde. Dende setembro do 19. O expediente das subvencións directas concedidas no ano 2019. Levámoslo pedindo dende marzo do ano pasado.
os expedientes de cancelación de débedas por prescripción, as contas desglosadas da festa do pulpo, a copia dos expedientes de contratación de persoal do derradeiro ano. Nos expedientes de contratación do persoal tamén hai cousas que non poden ver os veciños. Fíxose algo para arranxar as eivas de seguridade que sabemos que hai na Alameda, que incluso a valedora do Pou advirtiu que se debían solucionar, que estamos esperando a que veña a primavera e se poidan abrir, se vostedes o teñen a ben, para despois comezar obras. Será interesante poñerse agora que están pechados. Diga o que diga esa Enquisa, que acabo de quedarme abraiado cos datos da Enquisa que ofreceu a voceira do BNG. Non tiña nin idea dese dato e pareceme delirante, porque vostedes aquí outro día amarráronse a esa Enquisa para decir que os mantiñan pechados. Bueno, dá igual, que máis ten. Pedimos os informes das obras feitas na Rúa Aquilino Sánchez. O que se está facendo na Rúa Aquilino Sánchez agora é outro parche. Se non se fai nada máis, alcalde, vostede sabe que eso nun ano e medio vai a fundir. Supoño que estará rezando a ver se ten sorte e aguanta estas eleccións, pero sabe que o que se está a facer aí agora é pan para hoxe e fame para mañá, tirar os cartos. Entonces, por favor, pásenos os proxectos que haxa se hai algo para facer a futuro. Sabe que hai algunhas partes que son relativamente sinxelas de solucionar e os veciños están pola disposición de colaborar. A Rúa Castelao está perdida. Xa yo dixen antes, é un campo de minas. Hai obras que sí son necesarias, esas obras son necesarias, non se dá pasado. Bueno, obras que tamén son necesarias, e que non sei, como non sabemos que obras contemplan eses 3, 4 millóns ou que sexa que vai vostede gastar este ano de remanente, non sabemos que obras contempla facer, non sabemos se vai meter as do Freixo de Partovia, que non será chegado a varias casas que hai ali, ou non sabemos se vai a meter as de outros sitios. Por exemplo, na Rúa Carreira tamén fai falta. Hai un camiño en Souto de Piteira que vostede se comprometeu a asfaltar, camiño que baixa á dereita polo Pobo, e comprometeuse cos veciños a asfaltalo daquela, antes das eleccións, creo lembrar. Tamén hai ali unha fonte que creo que sabe do caso a Concellera de Medio Rural, que está chea de poda. Sei que se foi limpiar, pero non foi suficiente a limpeza, quedou ali a poda. Entonces sería interesante manter aquela fonte polo menos limpa. E hai un problema en Bagarelas co saneamento, coñece vostede de sobra. Sabe que o Concello ten a obriga de dar ese servizo aos veciños, entonces hai que solucionalo. Claro, que non se pode dicir a esa xente nin podes poñer fosa séptica, nin che damos solucións para que enganches co alcantarillado. Entonces, vostede ten que buscarlle unha solución a eso. Nós estuvemos ali outro día e hainas, é cuestión de vontade. Hai que expropiar. Pois se hai que expropiar, senón hai que buscar camiños alternativos, alcalde, pero a esa familia que xa están pagando sancións injustamente, hai que darlle unha solución urxente. Bueno, agardo que sexa verdade a noticia de que se vai arranxar o muro, a estrada que se está desplomando en Veiga, en Vilar de Veiga, porque dentro de pouco, coches xa non dan pasado, dentro de pouco non darán pasado nin a pé. Tamén na Rúa Carboeiros, na parte onde anchea aquela placiña chegando onde se vai cara ao parque, o tramo do Galloso non, o tramo onde estaba agora Estevez, aquel ensanche onde aparcan coches, ali hai un burato que se forma un charco cando chove inmenso, que algún veciño casi ten que sair nadando do seu portal. Bueno, a Rúa Ourense, entendo, queremos pensar que estarán neses proxectos que vostede vai a facer, está moi prometido, non se esqueza dela. Hai un poste que fai tantos meses que íbamos preguntando que xa non sabe, por que non se quita aquel poste de Curros Enríquez? Se ten enganchada algunha empresa, hai que mandarlle quitar aquel cable dali inmediatamente, que poñan en outro sitio e quitar aquel poste. Está impedindo paso pola beira rúa, afeando aquelo dunha maneira, e é perigoso. Entonces, non me parece que sexa tan difícil en tantos meses. Hai unha resilla que xa falamos varias veces dela que siga fundida na avenida do Balneario e así seguirá. Os pivotes da rega siguen sin ser operativos para evitar a entrada de vehículos que non sexan lóxicamente dos residentes. As cámaras da Alameda que se instalaran fai máis de 2 anos para garantir a seguridade dunha zona onde hai un parque infantil, un colexo de máis, están de adorno. Quedouse en elaborar un plan de seguridade para as travesías Compostela 25 de xullo. Quedouse en estudar melloras para a estrada de Ribadavia, que precisamente poderían entroncar con esa obra tan necesaria de Aquilino Sánchez, de canalización de augas e demais. Hai algunha novidade no tema do transporte público? Seguimos sin venda de billetes na estación, non nos repuxeron ningún só tren dos que nos tiñan quitado. Tenemos que facer, aí se moveron ben os do barco, que fixeron manifestacións en coche e ao final conseguiron cousas. Vamos ter que nos poñer os veciños do Carbaño tamén así, porque está visto que dentro do Concello nin reprobamos nin aprobamos. Había compromiso de facer un regulamento para a nomenclatura de viais. Todo isto son compromisos adquiridos por vostedes, o sea, non estou inventándome nada. O único que preguntamos é se se fixo algo.
Bueno, o centro de saúde xa o falamos, a Xunta non admitiu ningunhas enmendas feitas aos orzamentos, agardemos que o que nos dixo antes, quedámonos con eso, sexa tal cual. Estáse ofrecendo a fábrica de papel a colectivos, estáse falando dun montón de proxectos para ali, pero ainda non sabemos se están os terreos registrados a nome do Concello. O expediente da taxa de lixo de Arcos dixo vostede, alcalde, no pleno de xullo que os recibos dos 4 anos anteriores non iban chegar. Vaya por Arcos e pregunte. En Corzos hai un árbore caído nunha finca que xa comentamos, que incluso estaba apoiado no tendido eléctrico. Fai uns días falei que a familia ainda estaba así, perigoso, pero bueno, se o Concello non ten responsabilidade neso tampouco, xa non sei en que a ten. Esta pregunta xa lle fixen eu en persoa ao secretario, que dixo que me ibas a contestar por escrito, entón xa non a plantexo aquí. Bueno, hai un problema do que se queixan os pais do Colexio Sagrado Corazón, das monxas, os días de feira, por o tema dos postos, da seguridade. Habría que ter... Non, pero eu sei que é difícil de acomodar, pero polo menos elaborar un plan de contingencia, de seguridade, por se hai que acometer unha evacuación. Noutros sitios hai, no, que sexa compatible ca feira, pero algo hai que facer, non é agardar efectivamente que algún día pase algo. Pedimos xa por escrito, alcalde, porque vostedes dixenos que estaban en internet e non fomos capaces de localizalos, os estatutos do patronato da Fundación Irmáns Prieto, da que forma parte este Concello. Teñen que estar na Xunta. Nós non nos topamos. Aquí tampouco está. Pois hai que pedilos, porque o Concello forma parte, vostede forma parte do patronato, ten que saber ou coñecer eses estatutos. Por último, nada, esta da mañá ainda nos deron queixas porque as vallas da pista vermella, as vallas que conteñen a cinta que está pechando, están continuamente caendo ou caídas. Hai que buscar outro sistema, nada máis. Moitas gracias. Ben, en primeiro lugar, sobre o tema, a moción que presentou o BNG de modificación da Lei de Comercio, hai Quino Carballiño que dentro do ámbito das nosas competencias a Mesa de Comercio Local non se reúne. Sería convinte facelo para tratar esta segunda fase das axudas, se que ao final se fan, é para saber cales son as súas inquedanzas e que é o que plantexan eles. Isto está sin facer. Bueno, pénsase manter algunha reunión cos portavoces para tratar as novas líneas de subvencións? Ou pensade sacar as bases como fixestes a primeira vez, se van ser iguales, ou se vades admitir de alguna maneira suxerencias por parte dos demais grupos? Van depender dos orzamentos, xa estamos dicindo, a modificación da prórroga non está operativa durante o ano 21. Entón, é importante que traigades os orzamentos canto antes. Tendes algunha previsión sobre cando van vir a pleno? Tampouco. Bueno, sobre outro tema, por que motivo ainda non está feito o contrato coa empresa adxudicataria do servicio de axuda a domicilio? Está sin facer, non? Sí. Ben. Gustaríanos saber, respecto ao ano pasado, o 2020, cantas horas tivemos efectivas tanto en axuda a domicilio como en dependencia, así como as que estiveron concedidas pola Xunta para o Carballiño e saber o estado de reserva de horas para este servizo. O sea, facer esa comparativa e saber cales se consumiron ou non. Tamén sobre o tema de teletraballo dos funcionarios do Concello, xa urxente homologar as condicións dos que están en teletraballo ou dos que estiveron en conceptos como a productividade, para que teñan os mesmos dereitos, non? Despois tamén está o tema das comisións informativas, tanto anteriores ao pleno como a Xunta de Goberno. Non se nos informa de licencias de obra, nin de obras maiores nin menores, e, bueno, penso que isto se debería modificar. Penso que sería tamén un tema no que nós vamos facer alegacións no Reglamento Orgánico Municipal, para que se dé información sobre as actas ou sobre os acordos tomados pola Xunta de Goberno. Xa digo, non temos acceso a ningunha delas, non? Noutro orden de cousas, levamos repetindo xa varias veces que falta unha farola na Rúa dos Canteiros, cerca dos contenedores. Sí, bueno, que había que repoñer. Tamén dixemos xa varias veces que solicitamos que se anulara o botón do semáforo do fondo do Curros Enríquez. Penso que había boa disposición, pero a día de hoxe ainda non se fixo. Volvo a dicir, este é un problema tamén relacionado co COVID, de tocar o botón, bueno, que se regule por tempo, aí podese facer perfectamente. Vimos tamén que na Rúa Aquilino Sánchez
está paralizada a obra de reparación. Non sabemos por qué, o sea, por fin chegaste a conclusión de que esa obra de reparación non é a máis axeitada. Mañá creo que empeza. Mañá empezan, pero siguen co mismo, o sea, quitando aquela capa e volvendo a botala, xa fracasou. Van a afondar máis. Non van a meter un xotastillo. Bueno. Tampouco sabemos quen é o que está pagando esta obra, se o está pagando o Concello, se se está pagando a conta da garantía do adxudicatario da obra, ou se vai facer algunha reclamación por considerar que quedou mal feita, non? É unha obra nova. Bueno, no último tempo hubo unha tromba de agua aquí no Carballiño e quedou xa en evidencia que as obras tamén de recollida das augas que van de Xulio Rodríguez Soto á Avenida do Balneario pois non cumplen a función. Eso non funciona, pois habrá que facer unha revisión, eso xa se falou antes de facer as obras, pero bueno, o resultado... Non funciona o da baixo. No, claro, o da baixo porque vengo de arriba. A Avenida do Balneario, non ten capacidade. Pois por eso, bueno, arriba non hai, o sea, claro, entonces non será porque non se dixe. Ten que ver con arriba. Ben, Pero da baixo é unha obra, é o colector que vive da Casa Azul hasta o río. Pero tal como se fixo logo, Bueno, lleva para que papar eso cada vez que É chova. unha boa obra para meter cando se saca o concurso de agua. sí. O asunto é que, inda que se faga iso desde a Casa Azul hasta onde estás dicindo, o problema vamos a ter o mismo porque as aguas que caen de Xulio Rodríguez Soto, como non quedou feito a separación, vamos a estar na mesma. Entón, claro, por iso hai que facer as cousas, bueno, cando se toca, facelas ben. Bueno, no tema de obras tamén, estamos vendo que nas obras da Rúa Saleta, Solana, etc., e por outro lado tamén nas obras que se fixeron na zona do parque, nas calles que levan nomes de comunidades autónomas, fixéronse en ambas as dúas unha modificación que prácticamente chega ao 50% nos dous casos, non? Gustaríanos ver o expediente e saber cales foron as peticións veciñais que motivaron este incremento do 50% do custe da obra. Digo porque dá-me a impresión que estas peticións veciñais veñen xa de moito antes. Simplemente se fixe o proxecto máis pequeno para despois ampliálo, non? Ben, gustaríanos tamén saber se existe xa o avance do posible proxecto da Casa da Xuventude na estación de autobuses. Xa o pedimos máis veces, que se quedou de facer por o técnico municipal. Non sabemos se está feito, pero se existe gustaríanos velo. Tamén, ahora últimamente, topámonos con que a APLU iniciou un expediente de reposición da legalidade urbanística con respecto á nave de protección civil. Gustaríanos saber se tendes tomado algunha decisión de onde se vai trasladar ou non se vai trasladar, se vades convocar unha xunta de portavoces tamén para escoitar cales son as opcións que existen para que se poida trasladar esa nave de protección civil. Tamén xa tiñamos preguntado, pero non sabemos que vai pasar co servicio de violencia de xénero. Teñen ustedes idea de que continúen ou que desaparezca, que continúe, supoño, non? Sí, que asinamos xa convenio. De continuar, será responsabilidade de Policía Local ou exclusivamente de Servicios Sociales? Están as dúas opcións. E por último, chegou a xubilación o funcionario que facía de responsable de comunicación do Concello. Entendo que esa plaza está para amortizar, se non estou equivocado, pero, bueno, o Servicio de Comunicación do Concello penso que é fundamental. Cales son as opcións que se están barallando para cubrir esta necesidade que ten o Concello? Se se vai contratar outra persoa ou a que se vai acudir. Nada máis. Gracias, Ricardo. Bueno, levantamos a sesión. Sí, un momento, alcalde. Sí. Sí, nada. Simplemente estoy viendo ahora en algún medio de comunicación, entonces le digo al alcalde si podría hacer un llamamiento a los vecinos y vecinas de Carballiño para que poidan vais a facer un cribado polo que estou vendo esta fin de semana en Carballiño de 2.000 persoas. Vamos a ver, é millor non facer o chamamento polo que fai lei cos Sergas, porque fan eles a selección desde o punto de vista sanitario. No, simplemente que aqueles que sean chamados
que que acudan, sí, pero... Non é máis que eso. Non Vamos a ver, ahora quedei, o sea, acabar aquí o pleno, xa quedei ahora con Félix precisamente para coordinar un pouco todo. E mañá faremos un chamamento xa, vale? Eu penso que é algo que estamos todos de acordo, penso. Van a ser 1000 a mañá, antígenos e 1000 a tarde PCRs, vale? Vale, de acordo. Un pouco así o que me adiantaron. E ahora debe estar iba ao Sotelo, a ver se lle daba tempo de chamar ali para empezar a organizar a cursa. É o domingo, vale? No pabellón, no Paco Chao. De acordo? Entonces, bueno, facemos un chamamento mañá, pero a mí díxome Félix que esperara que o tuveran ben organizado, sabes? No, pero simplemente eso, que se sepa que, vamos, polo menos desde a nosa parte... No, e se vos toca algún político, ide, inda que despois igual tedes que devolver a vacuna. Veña, chao. Chao.